Os estudantes de cuarto da ESO de Cambados interésanse pola historia da súa vila. 11 alumnos e alumnas do IES Asorei crearon un calendario con imaxes históricas do municipio. Ademais, complementaron as fotografías con textos explicativos elaborados por eles mesmos. Bueno, pois nós tiñamos moita ilusión de facer un traballo sobre o noso pobo, Cambados, e, dixémoslle a nosa profesora Maribel, e ela dixonos que podíamos facer este proxecto que tanto nos gustaba. Bueno, ela mandounos unhas imaxes sobre Cambados, e nós, pois, coa axuda do libro e buscando información na casa e así, pois, escribimos un pequeno texto que foi o que se puxo. As imaxes foron sacadas dun libro antigo que contiña fotos históricas da vila. Cada alumno elaborou un dos meses do calendario. Desde o principio de curso me interesáronse bastante en facer cousas así, relacionadas con Cambados, aproveitamos para facer algunha salida fora, e entón, cando lles propuxen o mellor participar no calendario facendo esos pequenos textos, animáronse de moi bo grado. E nada, da circunstancia de que este ano son grupos pequenos polo tema COVID, co cal coincidía que eran 11 rapaces nun aula, cada un tuvo un mes do ano, menos un dos textos que me carguei eu de facelo. O proxecto conmemora os 20 anos da Declaración de Cambados como conxunto histórico. Que nos axudaron e participaron para poder elaborar estes calendarios, que, cun resultado penso que ben fermosos e que lle dan tamén un significado, non, a ese efeméride que conmemoramos neste ano 2021, que é ese 20 aniversario da Declaración de Cambados como conxunto histórico-artístico. Os calendarios foron deseñados por Manuel Rial. Os almanaques repartiránse de forma gratuita á veciñanza de Cambados. O obxectivo é poñer en valor o patrimonio da vila. Porque si é certo que era interesante ter esa información para que a xente coñecera máis o noso patrimonio, as épocas, sobre todo as épocas das fotos, e unha historia de onde están tomadas e como foron tomadas, e creemos que é importante poñer en valor o noso patrimonio. Os propios alumnos destacaron a importancia deste proxecto. Eu creo que é moi importante coñecer sobre o noso pobo, xa que, é onde vivimos, é importante. Creo que está moi ben que sepamos máis sobre a historia antiga de Cambados. O Concello e o Instituto poñerán a disposición da veciñanza 1000 calendarios nesta primeira tirada. Os interesados en conseguilo poderán solicitalo na Oficina de Consumo do Concello de Cambados.